Esta mesma tarde deron comezo ás asembleas veciñais cunha xuntanza no Centro Sociocultural do Camiño Ancho. Ata o próximo día 20 desenvolveranse 8 xuntanzas coa veciñanza para elaborar uns orzamentos participativos que inclúan as propostas cidadás. Son un total de 8 asambleas divididas por todo o municipio, coa fin de chegar que unir o goberno cos cidadáns e fomentar a participación cidadá. A rolda de asambleas veciñais que a consideramos preparatoria dos orzamentos 2020, uns orzamentos que todavía non sabemos se vamos a ser quen de aprobar este ano e está pendiente a negociación coa oposición, por suposto, e se non, pois será a prórroga do 2019, pero temos que decidir en que vamos a investir prioritariamente pois en cada unha das zonas, dos lugares, das parroquias do Concello e no propio casco urbano, que, como decía José, son 8 asambleas na zona rural, máis a do casco urbano, que recolle as dúas parroquias do Carmiñal e do Castelo. Ademais de escoitar os veciños, os concelleiros das diferentes áreas presentarán os programas e iniciativas que se están a desenvolver. A limpeza de camiños, arranxo de beirarrúas, problemas co suministro de auga ou coa recollida de basuras, pois son os principales motivos polos que se queixan normalmente. Queremos coñecer estes problemas de primeira man, ninguén mellor que os propios veciños e veciñas para contárnolo. As demais concellerías como Cultura, Deporte, Igualdade ou Turismo, que tamén estarán presentes nestas asambleas para presentarlle ás veciñas e veciños a programación que temos no noso Concello e que tamén eles nos podan facer achegar as súas propostas que consideren oportunas. A próxima cita será este xoves día 6 no Centro Social do Maño. A vindeira semana tocaralle a quenda aos veciños de San Isidro, Santa Cruz e a Ribeiriña Conchido os días 11, 12 e 13 respectivamente. E do 17 ao 20 de febreiro celebraránse as xuntanzas veciñais no Campiño, a Ponte Barbanza, a Angustia e o Auditorio do Museo Valle Inclán.